xa, soméntese un pobo aquí e outro acolá. Mira Álvarez, Monte Raso, un ceo chumbo e tráxico. O resto é soedad, que como dixen, non quero ter aquí soedad. A ver que me vai axudar rapidísimamente. Lembrade que os que gritan moi, que os levantan a man moi alto, nunca saen. Saen os de man abaixo. Lola. A ver, por exemplo, sacamos unha rapariga, logo un rapaz. Por exemplo, ti mesmo me queres axudar? Pode ser, dámoslle un fortísimo aplauso. Fortísimo aplauso. Despacillo, despacillo. Aí. Fiscaron por aquí cartas, hai xente por aí que anda tirando cartas. Entón, comezaremos polo comezo, remataremos polo final. Como te chamas, Paula? Paula, perfecto, Paula. Paula, verdade, Paula? Sí, podía ser... María, Paula. Eres Carmen e Paula, jajaja. Espera que non se che escoita, Paula. Teño un micrófono para ti. Especial, toma. Dalle a acender aí, dalle. Ahora xa podes falar, a ver. Entre o azul incrível do ceo e máis do mar, a illa mítica de Ítaca, o seu lombo de egua ou arroaz, quedei estantío, transvirado a mundos de viaxes e aventuras vividos na infancia xa lonxana. Lembrei a Penélope e a súa tella, evoquei tamén ao cauto Ulises e a firme fidelidade do seu can. De súbito, envolveume e posuíme o arraigado amor a miña tribo. E sentí un desexo inevitável de regresar para sempre e non sair da illa melancólica que eu son. Sopra, Paula, sopra. A corda de cor branca. Védelo no, isto é unha contradición. Védelo no, sí, contradición. A lembrade, o no da corda ten tilde, o outro no non ten tilde, pero este no ten tilde. Este principio di, este teorema di, que se enroscamos as dúas cordas no sentido horario, sempre cando o reloxo sexa de agullas, porque se é digital non ten sentido. Este principio di que a segunda corda, é dicir, a corda vermella, respostará a primeira corda, é dicir, a corda branca, cunha mesma forza, é dicir, cun mesmo no, na mesma dirección, pero sentido oposto. Entón, o que antes estaba aquí, agora ten que estar aquí. O que antes estaba aquí, agora está aquí. Entón, ponte por acó, e comezamos, nos concentramos. Lola, como te chamas? Lola, perfecto. Entón, Lola de onde eres? Lola de Cambre. Lola de Cambre. Faremos o dos ensaios, vale, Lola? Sabes o que levamos aí practicando? Sí. Non. Levo toda a semana vindo polas tardes a practicar. Sí, Lola, pero... Como que non? Bueno, Lola, imagina que comeza a chover. Vale? E non tes un paraugas, non? Non temos un paraguas, pero temos aquí en baixo unha librería que vende material de manxa especial. Así que Lola te trae aquí un sistema, un método, un par de papeliños para que non te molles esa fermosísima cabeza que dices. Que che parece? Parece che ben? Sí, don Lola, atención, un método, un sistema para que non te molles esa fermosísima cabeza. Lola, con eses dous papeliños te vas a tapar esa fermosísima cabeza que ti tes. Tapamos e non te mollas, non? Como é de papel. In the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L. Vale. Well, the kids start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. It makes sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so much wrong with taking the back streets. You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Holy shit.
nada. Vais que seguir e metí a mí, ponte seguir eu a ti. A ver que tal imos. A ver como rachaches. Así vale. Judging by the hole in the satellite picture, the ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Te rompes, Lola. Hey now, you're a rock Perfecto, star. por lo tanto, método, Lola. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars. Hacemos una bolilla. Lembrad que esto por si comienza a chover, para que no nos fallemos esa hermosísima cabeza, ¿vale, Lola? Lola, si comienza a chover, que no se diga, que te mollas, puedes poner una florecilla. Tomada Lola de Cambre, hoy que es Día Mundial. Próximas 4, 1, 2, 3 e 4, están todas, sí. Cartolina con 4 caras, ¿sí? A ver aquí, no, a primeira, a segunda, están todas. Un 4 na primeira cara, un 1 na segunda, un 6 na terceira e un 3 na cuarta. Semella un 3 e así semella un 1. Mais lembrade que só temos 2. No, porque aí non. Está claro, sí ou non? Sí. Cantos temos nesta cara? 2. Perfecto, perfecto. E por diante 3/4 partes do mesmo. Si tapo un oco baleiro, dá a impresión de que hai máis puntos, e se tapo 1, 2 puntos, semella que hai menos. Entón, atención. Así dá a impresión de que temos 4, pero temos 5, 4, e se tapo o oco baleiro, semella que hai 6, vale? Así semella que hai 6, así semella que hai 4, mas non temos nin 4 nin 6, porque temos 5. Está claro, sí ou non? Sí! Temos 5 por diante e 2 por detrás. Quedou claro agora, sí ou non? Sí! O 6 dá o mesmo. O que importa é a cara do 2, vale? O 6 dá o mesmo. Dá igual. O 6 dá igual. O 6, o importante é o 2. Vale? O importante é o 2. O 6 dá o mesmo. O 6 dá o mesmo. Que máis dá o 6? O 6 non é importante. Porque a pregunta importante é canto suma 2 máis 6. 2 máis 6 canto suma? Canto suma 2 máis 6? Canto suma 2 8. Pois, cando o público de Cambre do Venceslao Fernández Flores aplaude moito, moito, e cando amosas a suma dos dous números, é dicir, 6 máis 2, 8, que son 8. Cando amosas un 8 xa, cando amosas un 8, e cando a xente di, pois sí, a suma está ben, 6 máis 2, 8. O que pasa é que nunca saí o 8. O día que sai o 8, pasa que nunca saí o 8. O día que sai o 8, pasa que hoxe o 8 non saiu, pero o día que saia o 8, bueno, triunfo, pasa que non sai. Entón, Dani, amosamos a outra man baleira. Perfecto, planchamos o pano. Planchamos e amosamos a outra man baleira tamén. Muy bien, gústame ese sino que llevo utilizar. Así, y por dentro. Estamos facendo unha coreografía aquí improvisada, Dani? Perfecto, Dani. Baleira tamén, perfecto. E agora planchamos. E Dani, agora agochamos o pano nunha das dúas mans, na que prefiras, ou na esquerda ou na dereita, na que prefiras. Vamos a meter aquí. Ben, Dani. Posición relaxada, Dani. Entón, darlle cos dedos de arriba, e ao chegar a este punto non se pode abrir a man, vale? Darlle cos dedos de arriba e non podes abrir a man, porque se abres a man, o público sabe onde tes agochado o pano. Entendeches, Dani? Non podes abrir a man, vale? Moi importante. Vale, Dani? Vale. Entón, sempre que suceda isto, tedes que vir das unha palmada, das dúas, e sacas o pano para arriba. Si fixechedes todo tal cual, tedes que ter un pano agochado na man esquerda. A ver, Dani, dalle aí. A ver si dalle aí para arriba. A ver si tens un pano. Perfecto, Dani, perfecto. Estamos triunfando, vamos.